Boas tardes a todos e a todas. O último mes de decembro celebrouse en París o último cumbre sobre cambio climático. Foron necesarias 21 reunións para que un total de 195 países se comprometeran a reducir as súas emisións de gases de efecto invernadoiro. París representou unha nova oportunidade, xa que se en Kioto os países alineantes do tratado representaban o 14%, en París os asinantes supoñen o 98% das mesmas. Hoxe imos tratar de revelarvos cales son as principais características da nosa atmosfera, así como amosarvos as repercusións do ser humano na contaminación atmosférica. Como podemos demostrarnos que aquí mesmo hai atmosfera? A atmosfera é a capa de gases que recobre a Terra, e aínda que non estamos afeitos ao seu peso, cando fai a forza contra a superficie terrestre permítenos ver cousas asombrosas. Se collemos un vaso con agua, o tapamos cunha cartolina e lle damos a volta, a presión atmosférica vai ser maior que a forza da gravidade, polo que a auga non vai caer. Pero que pasará se colocamos unha pelota de ping-pong sobre o chorro de aire quente dun secador? Como pudistes observar, a pelota de ping-pong mantívose no chorro de aire do secador, xa que está nunha zona de baixa presión arrodeada por unha zona de alta presión. A presión atmosférica é igual en todos os lugares do planeta? É evidente que non. Hai lugares do planeta onde a presión atmosférica é superior aos 1013,5 milibares, xerando zonas de alta presión ou anticiclóns, e zonas onde este valor é inferior xerando zonas de baixa presión ou borrasca. Outro factor que determina a presencia de anticiclóns e borrascas na atmosfera é a temperatura. Imos ver como reacciona a atmosfera segundo as diferencias de temperatura. Como sabedes, o aire quente é menos denso que o aire frío, e mesmo sucede coa auga. Imos recrear as correntes atmosféricas utilizando auga de diferente temperatura. Neste bote de cristal temos auga fría a 15 grados centígrados e neste outro a auga quente a 35 grados centígrados. Para diferencialos, engadimos un colorante á auga quente.
Fixádevos como a auga quente flota sobre a auga fría. Pero que pasará se introducimos este frasco de auga quente no bote de auga fría? A auga quente ascende ata colocarse por encima da fría e en canto refríe volverá a baixar, xerando unha célula convectiva que é a encargada de distribuir máis equitativamente a temperatura no planeta, desde as zonas máis quentes, as dos polos, hasta as máis frías, desde as máis quentes, as das zonas máis frías, as dos polos. Como poden influir esos cambios de presión na formación das nubes? Imos demostrar como as diferencias de presión atmosférica dificultan ou facilitan a formación de nubes. Para iso, imos poñer un pouco de alcohol no fundo do matraz. Despois, imos axitar unha pequena cantidade para que o alcohol se evapore. Invisiblemente, xa creamos unha capa de alcohol. A continuación, imos encher con aire a presión gracias a un inflador comprimindo o aire e xerando unha alta presión dentro do recipiente. Pero que sucede cando liberamos a presión? Originamos unha baixa presión de maneira rápida e asociada a baixa presión creamos unha nube. Fixádevos que para desfacer esta nube só temos que colocar o tapón e exercer presión. Isto demostra que nos anticiclóns é máis difícil a condensación, que se condensen as nubes. Polo contrario, nos momentos de baixa presión ou borrasca, a formación de nubes é máis dogada. Por que a auga é importante para o clima? Todos sabemos que a influencia do mar subiza as temperaturas no clima. Iso é porque a auga ten un elevado calor específico, ou o que é o mesmo, para modificar a temperatura da auga hai que proporcionarlle moito calor. Mirad este globo. Se achegamos inmediatamente a unha vela, mirad este globo. Se achegamos a bordo unha vela, inmediatamente explota. Pero que pasará se achegamos este outro con agua no seu fondo? O globo non explota porque a auga que contén no seu interior arrefría o plástico do globo e mentres é capaz de absorber a enerxía calorífica da vela. Enseña por abaixo. Por iso, nas zonas de costa os veranos son máis suaves e os invernos máis moderados que nas zonas do interior. Imos ver algún dos gases que compoñen a atmosfera. É evidente que o oxígeno forma parte da mestura de gases que compoñen a atmosfera.
pero non sempre foi así. A aparición dos primeiros organismos fotosintéticos hai 3.500 millóns de anos provocou un gran cambio na atmósfera debido ao desprendimento do oxígeno. Máis tarde, as plantas e as aves empezaron a captar CO2 e a expulsar oxígeno. Na actualidade, o oxígeno representa 21% na composición da atmósfera. Agora, imos demostrar a súa presenza acendendo varias velas de diferentes tamaños. Como podedes ver, as velas arden debido á presenza de oxígeno na atmósfera e se as tapamos acabarán por apagarse. Pero cal crees que se apagará antes, a máis alta ou a máis baixa, ou as dúas a vez? Como acabamos de ver, é a máis alta que primeiro se apaga debido a que a vela cando se encende desprende CO2 e se expulsa cara abaixo oxígeno, o que le permite a máis pequena aguantar máis tempo encendida. Imos demostrar que ao respirar desprendemos dióxido de carbono. Para poder demostrar a emisión de dióxido de carbono durante a respiración, imos usar un reactivo chamado azul de bromotimol. O azul de bromotimol é un indicador de pH, é dicir, cambia de cor según o grao de acidez da sustancia coa que o poñamos en contacto. Para preparar o reactivo, imos diluir 12 gotas de azul de bromotimol en 100 ml de auga destilada. Para que cambie a cor azul, engadiremoslle 3 gotas de hidróxido sódico, unha substancia moi básica. Axitamos e xa está listo. Recollemos nun globo aire exhalado e imos comprobar a presencia de CO2 deixando burbullar lentamente o gas recollido na disolución de azul de bromotimol. Como o dióxido de carbono é unha sustancia ácida, a solución cambiou de cor hacia un verde amarillento, amarelo medio ácido, azul medio básico. Como podedes observar, o azul de bromotimol cambiou de cor, demostrando que o aire exhalado durante a respiración contén dióxido de carbono.
Antes de continuar, debemos explicarvos o significado do efecto invernadoiro. A superficie da Terra é quentada polo Sol, pero esta non absorbe toda a enerxía, senón que parte dela e devolve cara a atmósfera. O gas metano, o vapor de auga e o dióxido de carbono forman unha capa natural na atmósfera terrestre que retén parte da enerxía proveniente do Sol. Ao redor do 70% da enerxía solar da superficie terrestre é de volta ao espacio, pero parte da radiación infrarvermella é retida polos gases de efecto invernadoiro. Como resultado do efecto invernadoiro, a Terra mantense suficientemente quente para facer posible a vida sobre ela. Actualmente, as actividades humanas como a queima de combustibles fósiles como o petróleo, o carbón ou o gas provoca que se incremente a concentración do dióxido de carbono, emitindo así a atmósfera. O resultado é o coñecido efecto invernadoiro antropoxénico, que podería alterar o clima mundial nas vindeiras décadas. Para comprobar este efecto, imos analizar a presencia do CO2 e óxidos de nitróxeno dun tubo de escape dun coche. Para poder demostrar a presencia de CO2 na combustión dos derivados do petróleo, recollemos do tubo de escape dun coche gases cun globo. Agora imos facer pasar o gas da disolución de azul de bromo timol seguindo o mesmo paso que hemos utilizado para comprobar o CO2 no aire exhalado durante a respiración. Usando a solución control que esta, compararemos aquí que é onde vamos a facer o experimento ao finalizar o que temos que facer. Como podemos observar, o cambio de cor demostra a presencia de CO2 no gas emitido polo tubo de escape dos coches. Para determinar a presencia de óxidos de nitróxeno, gases como efecto invernadoiro e responsables de outros impactos como a chuvia ácida, imos utilizar un reactivo chamado Gries-Silosbay, que vai determinar a presencia de óxidos de nitróxeno nos tubos de escape dos coches.
Queirades. Saca o tubo, Calvo, saca o tubo. Así. Como podedes comprobar, o reactivo cambiou de cor. Isto quere dicir que os gases emitidos polos coches tamén son responsables das emisións de óxidos de nitróxeno. Os óxidos de nitróxeno junto co dióxido de sofre son os principais causantes da choiva ácida. Cando estas dúas sustancias entran en contacto coa humedade do entorno, transformanse en ácido sulfúrico e ácido nítrico, que se evaporan, condensan e volven a caer xunto a choiva normal, dando lugar á choiva ácida. A choiva ácida chámase ácida porque ten un pH de 3, considerando que a choiva normal ronda un pH de 5. É un problema moi grave para unha serie de cousas. Por exemplo, con esta rocha de mármore vamos a demostrar que a choiva ácida é un problema tanto para o patrimonio histórico e cultural. Esta rocha de mármore estuvo exposta a un goteo continuo durante 2 semanas de vinagre. Utilizamos vinagre porque ten un pH de 3, ideal para imitar a situación natural da choiva ácida. E tras 2 semanas de intensa alteración podes observar perfectamente que esta zona aquí está algo corroída. Pero non solamente un problema para o patrimonio histórico e cultural, tamén pode suponer un problema para nós, por exemplo, problemas respiratorios, para as plantas e tamén para os organismos acuáticos. O burato na capa do ozono foi outro dos problemas sobre os que aprendemos. Pero nesta ocasión, a estrategia que empregamos para comprender como se producía o burato do ozono na capa do ozono foi o xogo. O primeiro foi comprender como o ozono estratosférico, é dicir, aquel que está situado na estratosfera a unha altitude entre os 19 e os 30 km de altitude, está a frear a entrada dunha grande cantidad de radiación ultravioleta procedente do Sol, que no caso da cara as superficies terrestres causaría importantes danos a todas as especies vivas. O ozono créase na estratosfera cando a radiación ultravioleta procedente do Sol rompe as moléculas de oxígeno en 2 átomos de oxígeno. Se un átomo de oxígeno choca contra unha molécula de O2, xúntase a esta para formar o ozono. Hoxe en día sabemos que as emisións de CFC provocan aproximadamente o 80% da destrucción da capa de ozono. Afortunadamente, en resposta ao Acordo de Montreal, este tipo de componentes xa nos están a utilizar na actualidade. De todos os xeitos, a longa permanencia dos CFC na atmosfera, a capa de ozono non se recuperará ata mediados do século XXI. Nós, a través dun xogo, simulamos o problema de contaminación por CFCs, como podedes observar no vídeo. Heart is a balloon, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck. Nosa selección solar. No! And you're not moving anywhere. Take you out of this place, somewhere you can land a hand in return for grace. It's a beautiful day. The sky falls to be a beautiful day. So let it get away on the road, but you got no
Venga, SPCs en acción. E radiación tamén, venga. Todo por aquí. No, por el centro, por el centro. Por el... See the world in green and blue. See China right in front of you. See the canyons broken by cloud. See the tuna fleets clearing the sea out. See the bedroom fires at night. See the oil fields at first light. And see the birds with a leaf in her mouth. After the flood, all the colors came out. Pero volvendo ao cambio climático, como está esta situación? Imos traballar cun simulador de cambio climático que vai representar a situación da atmósfera segundo a concentración de CO2, o nivel da deforestación e o nivel da reforestación en cada momento. Na actualidade as condicións son as seguintes. A línea azul representa as emisións de gigatoneladas de CO2 dos países ricos. A línea marrón representa as emisións dos países emerxentes, é dicir, dos BRICS, Brasil, Rusia, India, China e Sudáfrica. E a línea rosa representa as emisións dos países pobres. Ademais, no seguinte gráfico podemos observar as emisións emitidas pola deforestación e as evitadas pola reforestación. Segundo podedes observar, se continuamos emitindo CO2 como ata agora, a concentración deste gas superará con moito o límite recomendado polos científicos, que son 450 partes por millón, dando lugar a que a temperatura aumente 2 grados centígrados, facendo que o cambio climático sexa un proceso inmediato e irreversible. Pero como este simulador permite-nos ver as condicións de contaminación por CO2, imos fixar unha reducción das emisións dependendo do grado de desenvolvemento dos diferentes países. Nos creemos que sería máis xusto que os países en vías de desenvolvemento ou subdesenvolvemento teñan a posibilidade de reducir en menor cantidade as súas emisións de CO2. Necesitamos un voluntario, por favor. Mayor de 18 años. Uno mayor de 18 años. Y no valen 2 de 11. Isabel. ¿En qué ano cree usted que van a deixar de crecer as emisións de CO2 dos países ricos? Creo que non vai deixar de crecer. Pois tes hasta 2100. Hasta 2100, 2099. ¿En qué ano cree que van a empezar a reducir as emisións? Van a empezar a reducir. Para terminar, en que ano se van a empezar a reducir? En que ano os países van a tomar as responsabilidades de comenzar a reducir? E sigan medrando. 2025. En que canta porcentaxe de reducción cree que van a ter? Con respecto a que ano? A 2005. 5%. E nos países en vías de desenvolvemento, cando cree que van a deixar de crecer? Que para facer unha simulación, non? Vamos a cambiar as condicións atmosféricas. 2050. Cando cree que van a empezar a reducir? Sí, 2050. E canto cree que o porcentaxe de reducción? 8%. Nos países pobres, cando cree que van a deixar de crecer? As emisións? Sí. En 2050, non? Canto cree que van a empezar a reducir? Pois o mesmo ano. E canto cree que o porcentaxe de reducción? 3%.
Canto cree que podemos reducir por deforestación do 0 a 1? Por reforestación. Por deforestación. No dis. De 0 a 5. De 0 a 5. E por reforestación? Como? Por reforestación? Tendo en conta a reforestación. Claro, políticas de reforestación. Pois 0,6. Vexamos os resultados. O aumento da temperatura superior a 2 grados fará efectivo o cambio climático no ano 2050. Si empezamos a reducir xa paramos de medrar as emisións no ano 2020, vexamos o que pasa. Este cambio permitirá-nos frear o cambio climático antes de que sexa demasiado tarde. Pero como actuamos a nivel individual? Para reducir as emisións de CO2, primeiro debemos de coñecer a nosa pegada ecolóxica. A pegada ecolóxica é un indicador de sostibilidade consolidado a nivel internacional. Consiste en averiguar cal será a cantidade de hectáreas da terra que necesitamos para producir todo o que consumimos, así como tamén absorber os residuos que xeramos. Para axudaros a explicar, estaremos a un voluntario. Está. Para axudaros a explicar, estaremos a un voluntario. Venía de casa, prepara. Mañana 28, por favor. Sí, sí. Hola. Para axudaros a explicar, estaremos a un voluntario, por favor. Mañana 28 anos. ¿Cuál es la superficie de tu vivienda? No mientas, Juan, no mientas. ¿De qué tipo es tu vivienda? ¿De qué tipo es tu vivienda? Aislada, familiar aislada. Tercera. ¿Tus vecinos disponen de calefacción y la usan? Sí. ¿Cuál es la antigüedad de tu vivienda? 50 años. ¿En qué provincia vives? Lugo.
¿Sabes cuál es la altura sobre el nivel del mar en tu ciudad? ¿Hacia dónde está orientada tu vivienda? ¿Hacia dónde está orientada tu vivienda? ¿Norte, sur, este, oeste? Creo que está hacia el oeste. ¿Cuándo estáis en casa? ¿Cuándo? O sea, ¿cuántas personas es tu familia? 4. ¿Cuándo estáis en casa? ¿Durante las mañanas, a partir de primera hora de la tarde, a partir de última hora de la tarde, solo fines de semana y vacaciones? A partir de última hora de la tarde. ¿Tienes calefacción central? No. ¿Qué tipo de energía utilizas para calentar tu vivienda? ¿Con qué solución o equipos de calefacción cuentas? Caldera convencional y radiadores. Esa es la primera. ¿En cuántas habitaciones de tu vivienda utilizas la calefacción? Todas. ¿Dispones de algún otro sistema de calefacción? No. ¿A qué temperatura media fijas la calefacción durante el invierno? 19 grados. No tengo ni idea. Sí, aproximadamente. ¿Dispones de aire acondicionado? No. ¿Durante qué horas del día estás en casa durante el verano? ¿Durante qué horas del día estás en casa durante el verano? A partir de última hora de la tarde. ¿Dispones de energía solar? No. Bueno, no, sí. Sí, pero la verde. ¿Apoyo solar? No, es la verde. ¿Qué energía empleas para calentar el agua? La misma, gasoil. Para equipo empleado para calentar el agua, caldera mixta o caldera instantánea. Vista. ¿Cuál de las siguientes relaciones representa mejor el tipo de horno de tu vivienda? 0% bajo consumo, 25% bajo consumo, 50% bajo consumo, 75% bajo consumo o 100% bajo consumo. 50. ¿Con qué tipo de energía funciona tu cocina? Eléctrica. ¿Qué tipo de cocina tienes? Litro. ¿Horno? De horno eléctrico. Selecciona los electrodomésticos que tengas en casa. ¿Microondas? Sí. ¿Lavadora? Sí. ¿Congelador? No. Bueno. Va con frigorífico, si eres... ¿Campana extractora? Sí. ¿Secadora? No. ¿Aspiradora? Sí. ¿Lavavajillas? No. ¿Frigorífico? Sí. ¿Plancha? Sí. Cuéntanos cuántos electrodomésticos visibles tienes en casa y cómo los desconectas. ¿Televisión? Y a través del interruptor o con el mando a distancia. Con el mando. ¿Lo obedece? A través del interruptor o con el mando a distancia. Con el mando. ¿IFI? Y a través del interruptor. Sí, a través del interruptor. ¿Ordenadores? 2. ¿Con el mando a distancia? A través del interruptor. A súa pegada ecolóxica é de 4,9 toneladas de CO2 ao ano. Bueno, mira quién tiene la culpa. Imos analizar a importancia do consumo oculto. O consumo oculto dun electrodoméstico é aquel que realiza un aparello cando está apagado ou fora de uso. Para explicar, utilizaremos unha aplicación que permite saber cal é o consumo oculto de cada electrodoméstico e o gasto que xera ao ano.
Observade cal é o gasto de cada un destes aparellos eléctricos. Ordenador, 3 vatios hora. Equipo de música, 2,7. Televisor, 8,3. Videoconsola, 3. Home cinema, 1,8. TDT, 8. Para facer un análise do consumo oculto, imos necesitar un voluntario ou voluntaria. Maior de 18. Selecciona un aparato que tes na túa casa. Cantas unidades tes? Cantas horas os usas ao día? 3. O consumo anual oculto en euros dos teus ordenadores é de 19,32 euros. Selecciona outro aparato que tes na túa casa. Cantas unidades tes? 2. Cantas horas as usas ao día? O consumo oculto das túas televisións anuais en euros é de 29,26 euros. Selecciona outro aparato que tes na túa casa. Cantas unidades tes? Cantas horas o usas ao día? O consumo oculto do teu DVD anual en euros é de 17,63 euros, que en total entre os tres aparellos é igual a 66,21 euros, que podrías aforrar se usases unha regleta. Que si todo o mundo en Galicia fose como a ti con esos aparellos, aforraríamos 86.627.000 máis de 86 millóns de euros. E máis de 1.300 millóns de euros en España. O pasado decembro os representantes de 195 países reunidos en París non só admiten que o cambio climático existe, senón que recoñecen que o aumento de temperatura é responsabilidade do ser humano. E por fin establecen medidas para combatelo. Ponse unha meta obrigatoria. Que o aumento de temperatura media ao final do século sexa por debaixo dos 2 grados e mesmo tentalo deixalo en 1,5. Ademais, cada país vai poñer sobre a mesa as súas achegas voluntarias para reducir as emisións de gases de efecto invernadero nacionais. 187 dos 195 países reunidos en París presentan xa os seus programas nacionais, pero o acordo en París, que entrará en vigor en 2020, por si só non é suficiente para lograr o obxectivo dos 2 graus. Requirirase un esforzo moito maior. Por iso establecense mecanismos de revisión dos compromisos cada 5 anos. Mentres esperamos que os estados, as multinacionais, as institucións, as empresas, etc. se comprometan, nós de xeito individual deberíamos
reflexionar sobre a nosa responsabilidade. E pensade que xente pequena en lugares pequenos facendo cousas pequenas pode cambiar o mundo.